libro que vos recomendaría e que máis me impactou realmente dos últimos que publicou a través de editora Galiza un pouco sentimental, de María Miguel. É un libro que en principio pode parecer moi teórico, pero realmente está tan ben escrito, tan ben enfiado, que te vai guiando moi ben pola lectura. O que máis me gustou foi que me fixo, que me axudou a que eu mesma cuestionase ideas que eu tiña sobre Galicia. Ele acolle pois, o tópico do sentimentalismo, moitos tópicos de xénero, por exemplo, a muller libertina fronte a muller resignada e fai un trazamento a través da literatura, pero tamén de outras expresións culturais e expresións políticas, de como estes tópicos serviron para que os galegos, as galegas nos cresemos directamente eses tópicos como algo positivo, cando en realidade eran unhas marcas de imposición e un bo exemplo de colonialismo.